o tempo de xubilarse e el decideu comprar un barco máis pequeno para poder ir solo e apañar, pero unha vez que saleu solo ao mar, decideu que eso non era para el. Entón dixen, pois vou eu, probamos, e me encantou. Se eres mariñeiro de verdade, se probas, encántache, non? Como di ela. Claro, como recordas ti os primeiros días ou esos primeiros momentos, esas primeiras veces no mar? Bueno, eu como iba con 8 ou 10 anos con meu pai, cando chegaba do colexio, eso xa foi quedando por dentro. Despois fun pa Armada e cando volvín xa foi como que sabía onde tiña que ir. Tiña o camiño marcado. Pero bueno, con moita ignorancia foron a verdade. Vaste enamorando pouco a pouco do mar? É unha cousa increscendo ou como é? A palabra é adecuada, increcento, vai a máis, hai momento que o odias, pero despois, cando che falta, queres volver a ir, como dicen os nosos protagonistas. Pero cal é o teu primeiro recordo, Sauro, de montar co teu pai no barco e sair a surcar os mares? Por cho vou a dicir, mira, eu iba cando salía os venres, miña nai non me quería deixar ir, e choraba moito, quería ir, e bueno, iba ás nasas, e meu pai, entón, eu botábame a dormir nun lugar que se chamaba A Tilla, que era un espacio dun barco pequeno de madeira. Entón, pois, aí despertaba a mañán, cando el xa estuvera traballando toda a noite, estaba no último lance, e vía sair o sol, eso era maravilloso, despois viñan as nécoras, viñan os camaróns, viñan as barbadas, que é un peixiño que parece unha culebra, pero é moi rico, hai que darlo a coñecer, que de enfermos e de maiores, e a verdad que era espectacular, e iso xa nunca máis se foi da miña mente. Sauro, un consello, non, para os futuros mariñeiros ou os que están a comezar, como afrontar esos primeiros medos que poden surxir nestes primeiros momentos? Bueno, pois hai que afrontalo, que non tiren para atrás, que non se boten para atrás con esas primeiras impresións que din non vou a ser capaz, porque a verdade é que é un traballo que gusta moito, tes moito tempo libre, o fin de semana libre, e si é certo, sí, eso é de valorar, a verdade é que sí, é moi importante. O tempo de lecer hai que respetar. Bueno, menos para nosos autónomos, nos gustanos e entregamos tamén o fin de semana. Pero a verdade, a miña recomendación sería que non se atemoricen cos primeiros días, que despois engancha e gusta moito. E a cousa mellora. E cando falamos do mar, Sauro, normalmente sempre falamos do negativo, do malo, non? Do duro que é, do perigoso que pode resultar traballar nel. Pero hoxe na Hora Galega queremos falar tamén do que ten bo, que é moito. Foi o máis duro que pasei na vida, foi en Suráfrica. Home, que eran, chegamos a botar 105 días sin ir a terra, e con 24 anos pesa. Aparte, moito temporal, barcos boivellos, que eran atuneros convertidos en arrastreros, que si se colaba o cacharro aquel non tiñamos cura, porque hasta o bote salvavidas collía máis agua cunha cesta. Pensei en deixalo, Dixen, mima, isto non é para min, tiña razón miña abuela, pero ao final vas un día, outro día, bueno, parece que te sientes mellor, aguantei, e aquí estamos. E vin vir unha ola así, hostia, estaba meu sobra, mas outro chaval. Hostia, mirando así, pero estes están máis tranquilos que ollos, que pasa aquí e tal? E dou-nos un golpe de mar, e levou-nos o barco, creo que saíron 5 ou 6 nasas, que hai 5 brazas de nasa a nasa. Eu pensei que íbamos ao fondo, me cago un diola, pero eso a min, o tercer día, mima, e foi onde dixen, mi madre. Pero bueno. Bueno, os días que peor levo son cando hai néboa, que non se ve moi ben onde estás e tens que estar moito máis pendiente, pois se ven un barco, se... Eses días sí os paso un pouco reguleiro, pero por tema de seguridade, simplemente. E de tradicións, maldicións e así, sempre di que o peixe non se conta. Pero porque se estás contando o peixe é que o día non vai ben. Se pescas ben, non conta o peixe. Bueno, acabamos de escoitar os medos que o mariñeiro se enfronta no mar, que son moitos, e esas supersticións tamén que polo visto tedes, non, Sauro? E ti ríaste cando Leticia dicía o do peixe non se conta. Non se conta. É verdade, porque hai así de supersticións. Primeiro, vou dicir algo que non é vou dicilo, e eu menos me gusta, pero moi antaño na navegación máis antiguas era un mal presaxio levar unha muller a bordo. Hoxe en día é unha maravilla, pero daquela era tal o presaxio que daba moi mala sorte. Hai moitísimos anos, falamos
empezamos ao mellor a navegación sabela, non? Eso, gracias a Dios, pois... Por fortuna cambiou. Por favor, unha superstición abrimos os ollos, machista moi antiga que non hai que recuperar, desde logo que non. Abrimos os ollos e iso xa non pasa, por suposto. É curioso para ver como evolucionou a sociedade para ben, non? Correcto, ao revés, xe